As xornadas Valle Inclán encaran esta semana a súa recta final. Unha das actividades que levantou maior expectación foi o itinerario guiado baixo o título A Pobra do Caramiñal, ruta biográfica e literaria de Valle Inclán. Nela tomaron parte unha vintena de persoas, atraídas pola figura deste xenio das letras hispánicas. A ruta, monotorizada polo director do museo, Antonio González Millán, iniciábase na sede do museo, na Torre Bermúdez, para posteriormente percorrer diferentes espazos íntimamente vinculados ao autor do esperpento. Para a prensa galega del pueblo gallego de San Juan de Vigo, dice en 1924 de esta casa: mi casa de las Torres de Bermúdez, la casa más bonita de Galicia. Muy siglo XVI, muy genial arquitectónicamente, con unas gárgolas hermosas, todas de estilo renacentista. Se aquí serán todas as casas museo, ter estas declaracións dos seus autores, sin saber que iban a ser no futuro as súas casas museo, porque a casa museo foi casi 70, 80 anos despois da morte de Valle Inclán. A actividade complementábase con outro roteiro celebrado semanas atrás en Santiago. Durante a xornada de hoxe, e tamén mañá, desenvolvéronse no Teatro Elma 4 sesións escénicas para escolares da obra A Marquesa Rosalinda. Xa mañá terá lugar no auditorio do museo a presentación ao público de 2 manuscritos literarios de Valle, escritos de puño e letra, con correccións e anotacións do propio autor. O sábado as xornadas chegarán ao seu remate coa ofrenda cívica a 1 da tarde na praza do Cantón da Leña e posteriormente ás 9 da noite coa homenaxe popular ao autor de Luces de Bohemia no Teatro Elma.